Sí, moi bos días. Coñecido xa que o Grupo Marina Meridional, que é o grupo que se fixo coas instalacións da antiga Vulcano, da Factoría Naval en Teis, pois coñecido xa que se realizou unha parte deses 7,8 millóns de euros que van a ser todos os pagos necesarios ante o 31 de marzo para facerse coas instalacións e poder retornar a actividade de construción naval nas instalacións. Ese primeiro pago para nós é a demostración de que hai un proxecto industrial e de que ese proxecto industrial o que quere facer nesas instalacións é facer barcos e darlle continuidade de máis de 100 anos de construción naval. Curiosamente, cando coñecíamos esa nova esperanzadora de que o grupo incluso tenga a intención de recuperar a maior parte ou a parte máis posible da plantilla do antigo astelero liquidado, aparece a Autoridade Portuaria de Vigo poñendo todo tipo de dúbidas de novo, poñendo todo tipo de trabas de novo e plantexando a paralización do proceso ou entender que coa liquidación da antiga Vulcano non é posible ampliar ou herdar esa concesión que ahora mesmo ten as instalacións ata o ano 2027 e entende que a concesión non é prorrogable e non é transferible a unha nova sociedade e solicita esa paralización. Para nós, isto é unha demostración, de novo, de que o porto funciona como parte dese lobby do sector logístico que é o único que queren facer ali, é unha actividade secundaria de operacións que teñen de carácter prioritario co porto de Leixoes. A outra vez, a xente que malogrou a posibilidade de reordenar o porto, de ter unha lógica ordenación da utilización dos espacios portuarios, a autoridade portuaria, en vez de funcionar pensando no progreso económico da cidade, funciona outra vez como parte lobista deste ente que pretende facerse cos terrenos e erradicar a presencia industrial da construción naval na ría. Para nós é unha mala nova e, polo tanto, o Grupo Municipal acaba de trasladarlle o noso grupo no Congreso dos Deputados unha proposta tanto para paralizar por parte de Portos do Estado esta tentativa, de novo, unha nova tentativa de evitar a prórroga da actividade industrial e naval en nos terrenos de Vulcano e tamén para que o goberno se solidarice, o goberno se comprometa cunha solución futura para a construción naval e un futuro tamén para a antiga plantilla de Vulcano que obviamente tería un recorrido nas novas instalacións. Para non ser unha mala, moi mala nova e o que queda claro é que o que López Veiga deixou nos caixóns do Porto o recupera este novo presidente da Autoridade Portuaria e parece que non quere facer unha emenda a unha política nefasta con respecto aos intereses económicos da maioría social da cidade.